Hoxe o tema para falar era o plenario que vamos a celebrar para organizar o noso traballo en común de caras municipais e que teremos este próximo sábado e do que vos vai a dar conta pormenorizadamente a nosa vicevoceira Ana Seijas. Bo día a todas. Como comentaba Gonzalo, toca o plenario que, como sabedes, é o órgano decisorio máis importante que temos en Marea, é a asamblea presencial de todas as inscritas e como estamos mandatados polos nosos documentos, nos reunimos 2 veces ao ano. Esta vez toca este sábado 17 de marzo e en el debateremos tanto cuestións políticas como cuestións orgánicas, como o lema é coa forza das mareas, a cuestión municipal e as eleccións de 2019 será o tema central para nós neste plenario. Será nunha xornada que se desenvolverá na Facultade de Económicas ao longo de todo o sábado, empezando a inscripción ás 9 da mañán e empezaremos xa o debate das teses a partir das 10 da mañán. Ao longo do día se debaterán distintas cuestións, como vos decía, tanto orgánicas como políticas. Empezaremos pola mañán coa aprobación do regulamento do transcurso do día, o regulamento do plenario, para seguir a continuación con un tema que quedou pendente do plenario anterior, que é unha cuestión de organización, de ver como nos vamos a organizar e como fomentamos esa participación de abaixo a arriba, como é o regulamento de como van a funcionar esas mareas sectoriais. Logo, como é lóxico, e todos sabemos que o 17 é un día moi importante tamén para estar na rúa, a partir das 11:30 até a 1 da tarde faremos un parón para estarnos tamén na rúa coa movilización cos xubilados para defender as pensións dignas para todas. Despois de acudir á manifestación, a que convidamos a todo o mundo, a unha continuaremos con outras 2 cuestións de carácter político, que será o debate de infraestructuras e a presentación tamén da tese de debalo demográfico, que, como sabedes, é unha cuestión moi importante para a nosa organización. A partir das 2:30 da tarde, haberá un parón para o xantar conxunto de todas as persoas que participen no plenario e continuaremos a sesión ao longo da tarde, a partir das 4, coa dación de contas, tanto do Consello como do Grupo Parlamentario e do Grupo das Cortes de Madrid, para continuar ás 5 co debate de municipalismo, con esa tese que, como sabedes, xa foi participada por toda a organización o pasado mes de febreiro, o día 18, cando tuvemos aqueles encontros municipalistas, co cual xa é unha tese política que ven participada por toda a organización, pero que se someterá a debate alrededor das 5 da tarde do sábado. E para continuar con un documento, que será o último documento que se trate, que se versa sobre a relación de En Marea co Grupo das Cortes en Madrid. E ese é un pouco a nosa proposta, a que están chamadas todas as inscritas, todo o espazo político de En Marea, para este sábado no plenario. Respecto a este último documento da relación co Grupo Parlamentario nas Cortes, tírase un pouco unha crítica, non sei se velada, ao traballo ou á independencia que poida ter. Credes que non hai boa conexión do Grupo Parlamentario coa realidade de Galicia? Mira, neste caso, o obxectivo de En Marea, como obxectivo de todos os procesos de confluencia, sempre foi a acumulación de todas aquelas forzas progresistas que querían provocar un cambio en este país. En este momento, por exemplo, o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos acaba de darlle un rapapolvo a España pola libertade de expresión. E ese problema da libertade de expresión está ligado a un goberno en particular que está provocando a maior regresión en dereitos democráticos en este país. Eso que hai que mudar. E para mudar eso necesitamos a aglutinación das forzas da esquerdas. Cooperar é algo ao que ninguén chega aprendido. Hai que aprender a cooperar. Hai moitos roles na vida e o de cooperar é un rol que hai que aprender. Entón, esa dificultade de integrar organizacións que son distintas
nos obriga a ir avanzando paso a paso e con prudencia. Entón, obviamente, en ese proceso de aprendizaxe hai cousas que hai que mellorar e hai cousas que hai que perfeccionar, e en eso nós o que vimos observando que nos preocupa, o que nos preocupa, mas que o que nos preocupa, o que valoramos é o proceso incremental de traballo en común. Desde o principio hasta aquí cada vez se traballa máis en común, pero iso non quita que necesitemos perfeccionar os instrumentos. O que di o texto que presentamos en este caso é unha pequena recapitulación de cuestións que estaban dispersas, que estaban en todo caso recollidas nos documentos de Vigo e que organizamos para clarificar de un modo transparente o marco de traballo en común. Fala de perfeccionar relacións, tamén se vai abordar como perfeccionar esas relacións cas tres mareas principales da provincia de Coruña, puesto que os tres alcaldes non teñen pensado acudir ao plenario, e son referentes. Bueno, este é un partido de adscripción individual, entón, partindo de ese punto, haberá personas que veñan e personas que non veñan. A proposta de En Marea sempre é traballar en común desde a máxima autonomía e independencia dos movimentos municipais, e o que plantexamos para estas eleccións é poñernos a disposición, poñernos a axudar e poñer os nosos medios de cara a poder lograr ese obxectivo de lograr ese proceso de transformación, erradicar esas políticas regresoras da dereita de abaixo arriba partindo das municipalidades. Entón, nós o que plantexamos é sempre respeto, diálogo e colaboración. Entón, non lle parece importantes esas dos ejes, porque como hai personas que sí, hai personas que dirán e que non dirán, non lle parece referencial o peso dos tres alcaldes? Como decía Gonzalo, en Marea é un espazo político de participación, de adscripción individual. Non hai pesos preferentes sobre outros. Todas as persoas inscritas están chamadas a participar. Estaremos encantados de que veñan os tres alcaldes e de que veñan o maior número de persoas posibles, pero creo que non é unha cuestión de preeminencia, de que teña máis valor a participación de uns e de outros. E da que claro que estaríamos encantados de que tanto eles como outros alcaldes ou outros concelleiros que sabemos que virán ao plenario, pois que fagan as súas achegas e que axuden a construir, non? Que é o que vamos a facer o sábado. Como hai emendas que tamén proclaman máis autonomía das mareas municipais, por parte da dirección hai vontade de chegar a un acordo de darlle esa máis autonomía que non cree, por exemplo, unha emenda firmada por Compostela Aberta que recolla os textos da dirección? Sí, por suposto. Pois, como decíamos ao principio, a tese xa foi construída coa participación das inscritas, tamén de Compostela Aberta e de xente de moitas mareas locais. Falábamos de xente de 80 localidades e a maior parte delas traballando en mareas locais, non? Ese foi a primeira fase coa que se construíu a tese que se leva sobre municipalismo e ora abriuse unha segunda fase, efectivamente, como ti comentas, que é a fase de emendas. Houbo xente, en este caso, un grupo de Compostela Aberta que fixo unhas emendas. Hoxe xa todas as inscritas teñen o ditame desas emendas. Por suposto que se fixo unha labor de tratar de encontrar eses puntos en común, sinda que nos entendíamos, porque non é unha cuestión do que decidise o Consello nin a coordinadora, sino que xa foi participado polas mareas, que non existía ningunha merma da autonomía das mareas locais. Eu creo que non existe esa merma de autonomía e, como veredes, se chegou a un acordo e, dende logo, que sempre insistimos e está recollido, se tuvestes acceso a él en todo o documento, a autonomía das mareas. Si non hai máis preguntas, non? Pois moitísimas gracias por acompañarnos esta mañá, vale? Moitas gracias.